Novo éxito do Máster de Futbolín Arriola. Máis de 250 parellas participaron nas diferentes modalidades, convertendo a Outes no epicentro nacional desta disciplina. Xuño despídese de Outes cunha gran actividade deportiva e cun gran sabor de boca. Os días 26, 27 e 28 o pabellón municipal encheuse de xogadores e curiosos que se achegaron a participar ou a ver o Máster de Futbolín Arriola. Trátase da segunda edición desta competición organizada polo club local, na que colabora o Concello Outiense, e por segundo ano foi un éxito. Chegaron xogadores de diferentes puntos de España, como Javi, campeón da primeira edición do torneo, que ven de Cantabria. Un placer, la verdad que el campeonato estuvo muy bien. Se agradece este año el cambio de temperatura, porque el año pasado nos pilló con altas temperaturas y parece que no, pero en partidas muy apretadas la temperatura se nota. Y este año, pues menos temperatura, los jugadores van a jugar más calmados, menos agobiados por el calor, y eso también yo creo que va a dar más nivel y eso siempre gusta, ganar un torneo con mucho nivel. O pasado ano chegou, competiu e fíxose co título despois de desplazarse dende Cantabria para participar no Máster Arriola. 5 horitas de viaje y coronar es una maravilla. Encima aquí con mis amigos, lo del Club de Riola, que es un placer siempre cómo organizan todo y cómo se preparan. Y estamos, la verdad, encantados. Y venir ya hasta aquí con tantos amigos de la zona y ganar, para mí es un orgullo. Este ano o torneo tivo unha novidade, a modalidade a cegas. Con ela arrancouse o máster nesta segunda edición e o fixo o venres ás 10:30 da noite con 40 parellas e proclamáronse como gañadores Celes e Vítor. O sábado foi a quenda das categorías feminina e movimento e nesta xornada déronse cita 115 parellas. Na elite o triunfo foi para Iván e Barci, mentres que no apartado feminino dominaron Andrea e Gemma. O domingo disputouse o campeonato coa modalidade parado, na que competiron 100 parellas. Javi, de Cantabria, repetiu triunfo con Búa, de Pontevedra. O concelleiro de Deportes de Outes, Antonio Camaño, afirmou que foi un novo éxito e unha fin de semana de desfrute. O futbolín está á alza e no municipio deronse cita xogadores de gran nivel de diferentes puntos do territorio nacional e tamén de Portugal. A nivel local, do Club Arriola, Joaquín e Xaquín Lestón finalizaron quintos.